Hai chaves que abren portas e chaves que gardan vidas enteiras. Na casa confiamos nas pechaduras para protexer o que máis valoramos. No mundo digital, esas pechaduras chámanse contrasinais. Son a primeira barreira entre nós e o resto do mundo. O que separa o teu correo, as túas fotos, as túas conversas, os teus cartos. En definitiva, a túa identidade, de calquera que queira acceder sen permiso. Pero, igual que unha chave débil pode romperse ou copiarse, un contrasinal feble pode ser a porta de entrada a todo o que queres protexer. Durante anos repetíronnos o mesmo. Pon letras, números e símbolos. Cámbiao cada pouco. Non o apuntes en ningún sitio. E, sen embargo, por comodidade ou costume, moita xente acaba facendo o contrario, poñendo o mesmo contrasinal en todas partes, usando o nome do can, a data de nacemento, ou engadindo un 1, 2, 3 ao final, por si acaso. O problema é que hoxe xa non falamos de adiviñar contrasinais a man. Falamos de millóns de intentos por segundo, de programas que proban todas as combinacións posibles, de listas con contrasinais roubados e infiltracións anteriores. É dicir, se o teu contrasinal é feble, non é cuestión de se o van a topar, senón de cando. Un contrasinal forte non é o máis raro, senón o máis longo. Cantas máis letras teña, máis tempo e potencia necesita un atacante para descifralo. Non se trata de facer malabares con símbolos imposibles, senón de crear algo longo e fácil de lembrar. Unha frase como "o meu gato durme ata tarde", separado todo con barras baixas, é moito máis segura e máis fácil de lembrar ca M mayúsculo 4RT1N 2024. Podes inspirarte en cancións, lembranzas ou frases que só ti poides reconstruir mentalmente. O importante é que non sexa evidente nin repetida. Usar o mesmo contrasinal en todas partes é como empregar a mesma chave para a casa, o coche e a oficina. Se alguén a copia, xa ten acceso a todo. Cantas máis chaves teñas, máis doado é que as poidas perder. E se a chave que perdes permite abrir diferentes portas, o risco multiplícase. Por iso é tan importante ter un contrasinal distinto para cada servizo ou cada aplicación. E sí, é difícil lembrar centos de chaves diferentes, pero por sorte non tes que facelo ti. Os xestores de contrasinais son como un chaveiro digital cifrado, unha pequena caixa forte onde guardar todos os teus contrasinais de forma cifrada. Deste xeito, ti só precisas lembrar unha única chave mestra. Así, podes crear contrasinais longos e aleatorios, imposibles de adiviñar, sen ter que memorizalos. Hoxe existen moitas opcións, aplicacións gratuítas, integradas nos navegadores ou multiplataforma. Son seguras, cómodas e o mellor aliado para evitar accesos non autorizados. E se queres subir un chanzo máis, activa a verificación en 2 fases. Ese código que che chega ao móvil ou a aplicación é como un segundo pasador na porta. Aínda que alguén teña o teu contrasinal, non poderá entrar sen ese segundo elemento. Como ves, os pequenos xestos marcan unha gran diferenza. Os nosos contrasinais son máis que as simples combinacións de letras. Son o reflexo do noso criterio, da nosa responsabilidade digital. Protexen a nosa identidade, as nosas lembranzas e a nosa vida en liña. Porque, no fondo, a seguridade non é cuestión de tecnoloxía, senón tamén de hábitos. De tomarnos uns segundos antes de repetir esa chave de sempre, de decidir que portas abrimos e cales queremos manter pechadas. Lembra, os teus contrasinais son as chaves da túa identidade digital. E cada boa práctica que adoptes hoxe é unha pechadura máis forte para o teu mañá.